O mundo das plantas carnívoras inspirou a moitísima xente, dende artistas ata coleccionistas, botánicos ou simplemente aficionados á flora. Pero antes de comezar con que son as plantas carnívoras, sí que me gustaría falarvos un poquinho da historia destas plantas. Os primeiros documentos que temos sobre elas son do manuscrito de Voynich, no que aparece aparentemente algo que podría ser unha drosera, que data aproximadamente dos anos 1404-1438. Pero os documentos que xa nos interesan un poquinho máis xa datan de 1760 e 70, onde diversas personaxes históricas, sobre todo aqueles comerciantes e exploradores que empezaron a chegar a América e a enviar distintos produtos, como poden ser plantas cara a Europa, pois atopáronse con unha especie moi coñecida por todos, que é a Venus atrapamoscas, a que vedes na imaxe, e que chamoulle moitísima atención a varios dos que a atoparon porque tiña movimento, algo que era moi raro de ver nas plantas. Entón, nesta época, digamos que un dos principais personaxes dese momento era Carlos Linneo, botánico, naturalista, zoólogo, digamos que o que creou a taxonomía case moderna dos organismos, e a esta persoa mandaronlle pois unha carta falando da descripción desta planta, de que se apreciaba movimento e que parecía que se alimentaba de insectos. Linneo, pois o que pensou naquel momento é que aquelo non tiña sentido, que iba, digamos, contra o orde establecido na natureza, como unha planta iba a alimentarse dun animal, por exemplo, e pensou que este movimento pois tiña máis que ver co movimento, por exemplo, que ten a mimosa púdica, verdade? Que a tocamos de repente como defensa as follas pechanse sobre sí. E non é ata 1875 onde realmente se trata o tema das plantas carnívoras, que, como non, foi tratado por Charles Darwin na súa obra Plantas insectívoras, onde xa falaba de que ele observaba mecanismos nos que estas plantas atraían, eran capaces de atrapar insectos co consecuente intención de alimentarse deles. Por suposto, foi un pouco escandaloso na súa época, pero bueno, foi, digamos, que a primeira documentación científica como tal sobre as plantas carnívoras. Pero dito isto, estamos falando moito de plantas carnívoras e eu non sei se, por exemplo, vos sabedes que son. Agora mesmo hai certas dúbidas na comunidade científica porque é un pouco difícil definir cales son aquelas plantas que son carnívoras e cales non. Pero en principio podemos dicir que as plantas carnívoras son aquelas que empregan nutrientes das presas que las capturan e que en xeral son necesarios para un crecemento e unha reproducción polo menos adecuada ou ideal. Hai algunhas delas que se non se alimentan, pois poden seguir manténdose no medio, pero bueno, poden ter algúns problemas no que é a parte de reproducción, sobre todo. Pero o máis interesante de todo é que presentan adaptacións tanto morfolóxicas como metabólicas, que están dirixidas ben á atracción das presas, que pode ser pois, tendo colores moi llamativos para elas, ou, por exemplo, liberando certos compostos químicos que se atraian. E a máis evidente de todas serían as follas, que están adaptadas para actuar como un sistema de trampas destes, xeralmente, insectos. E despois, que esta é unha parte un poquinho máis polémica, que as plantas teñen un sistema especializado de digestión e absorción deses nutrientes que obtén das capturas, vale? Dicir, glándulas que absorben e glándulas que producen tamén enzimas que, digamos, metabolicen eses compostos que capturan.